sí, recibimos a Borja Verea, presidente do PP de Santiago. Moi bo día, Borja. Bo día, decía que un placer estar aquí outra vez nos estudios de Radio Líder. Bueno, acaba de rematar o Entroido, o fai o barrio compostelán de Conxo, o que clausura, bueno, pues estivo un pouco protagonista dentro do Entroido. Bueno, outro día o víamos xogando Tute en Arins, tamén dando alegoría do disfraz do Entroido o BNG, co Chichinabo, en fin, remata o Entroido. Que valoración fai do Entroido na capital galega con todas estas circunstancias que acabo de nomear? O primeiro, algo que se venga, bueno, que se está a repetir en todas as festas, en todos os eventos da cidade, non? Unha preocupante tendencia ou decadencia, non? Porque se comparamos, pois falamos do Entroido, pois do Entroido con calquera dos concellos que extreman con nós, por non nomear ningún, pois a diferencia é inexistente. Estamos falando da capital de Galicia, estamos falando dunha capital europea, e, bueno, pois estamos nesa triste, nesa mala tendencia de non conseguir colocarnos no mapa, non? E, bueno, pois volveuse a repetir nestas últimas festas. Xa pasou tamén no Nadal, xa pasou nos Apóstolos, nas últimas festas da Ascensión. E, bueno, pois é unha das cuestións que nós queremos mudar, que nós queremos cambiar, que nós queremos mellorar. E para iso, pois estamos presentando como alternativa de goberno, pois para cambiar moitas cousas, entre elas, pois volver a dignificar e a poñer no mapa Santiago en todas as súas festas. Por que esta situación presente? O mal tempo pode afectar, o bo tempo pode afectar para que máis xente saixe a calle, na rúa, nos entroidos, nos desfiles? O mal tempo xa non é excusa? Afectar, puido afectar, pero tamén houve mal tempo noutros concellos, non? Tivemos festas con bo tempo e tampouco fomos quen de colocalas no mapa, non? Calquera persoa que vivira en Santiago finais dos 90, principios do 2000, pois con que faga unha comparación intuitiva de como eran as festas, de como era a nosa cidade incluso naqueles anos, e como está agora, pois non hai color, non hai color. E, bueno, pois para eso estamos aquí, como alternativa de goberno. Non nos gusta, non hai solución, claro que hai solución. Isto depende de poñerlle ganas, de poñerlle iniciativa, de poñer orzamento e de dinamizar e de creer na túa cidade, de creer que a cidade pode estar moito mellor do que está en moitos aspectos. E un deses aspectos, pois son as festas. Como levou o de Chichinabo? Porque vostede dixo, parece ser, que era un goberno do Chichinabo, non? É así? Non, parece ser non, dixeno. Sí, e de aí colleron un pouco a alegoría e o motivo do disfraz do BNG. O Entroido tamén un pouco iso, non? Sí, eu estou encantado de decidir os disfraces do goberno de BNG e de Goretti San Martín. Non é a primeira vez. Eu creo que, estou de acordo contigo, Álvaro, que en política é moi importante rirse dun mesmo. Eu ríome de min todos os días, pero hai un momento en que tes que equilibrar para non pasarte de frenada, non? Que esa diferencia entre rirte dun mesmo e empezar a rirte da xente, non? Aí hai que ter un pouco de cuidado, non? E cando pois un goberno como o de Goretti San Martín gastou en 3 anos 6 millóns de euros en asesores, multiplicando por 2 os asesores e con contratos a dedo de 75.000 euros, multiplicando por 2 estes contratos a dedo, repito, 75.000 euros, que fagan contas os ointes, e vas no Entroido e disfrazaste de sultana ou de sultán, pois hai que ter un pouquiño tamén de freno ou de equilibrio, non? En todo caso, estou encantado de que valoren a miña imaginación, cousa que eles, pois vese que non teñen suficiente, e encantado de decidir os disfraces deste goberno, neste caso, pois un goberno de Chichinabo, sí. Vostede disfrazouse ou... Non me disfracei, non son moito de disfraces, non? Iso vai con cada un. Creo que hai que ser natural e como é cada un. É certo que eu non son moito de disfrazarme, polo menos de cara ao público. Bueno, o que xe vimos, un tema que tamén o publicamos, xogando o Tute. Vostede bo xogador de Tute. Quen gañou ese campeonato en Arins? Non gañamos, creo que hai que deixar claro que non gañamos, que intentámolo, puxemos todas as nosas boas artes, pero cando non entran cartas tampouco se pode ir moito máis alá. Pois unha oportunidade de estar coa xente.
porque a política non é o Twitter, a política non é estar encerrado na moqueta de Raxoi, bueno, pois claro que hai que facer roldas de prensa, claro que hai que estar nas redes sociais, pero eu entendo a política, sobre todo a política en Santiago, na miña cidade, en contacto coa xente. Ali había 60 veciños xogando o campeonato, e, bueno, pois tomando unha cerveza, falando, é oportunidade de palpar a cidade tamén, non? Claro que sí, en un ambiente un pouco máis relaxado, e pasando ben, que tamén se trata de pasar unha tarde agradable. Bueno, pois ali estivemos neste campeonato de Tute, e tamén con un obxectivo de mensaxe, non quería decir política, de mensaxe comunitario, de mensaxe veciñal, non? Poñer en valor pois toda esta xente que no seu tempo libre organiza neste caso un campeonato de Tute, pero tantos e tantos veciños en tantas parroquias, en tantos barrios que dedican o seu tempo libre a facer comunidade. Bueno, pois creo que hai que poñer en valor as comisións de festas, non? Que non cobran un duro, dedican o seu tempo en construir tamén cidade. Bueno, pois creo que é importante que os representantes públicos, como digo, salgamos desa burbulla do Facebook, do Twitter, das redes sociais, das roldas de prensa, que un parece que o máis importante, e o importante está na xente, no día a día. Algo que ven a colación, non? Un pouco esa xuntanza de veciños, de veciñas, que pode ser un espazo necesariamente reconvertido para iso, como os centros socioculturais que non están pasando. Bueno, algúns titulares din que é o peor momento da historia dos centros socioculturais na nosa cidade. Isto é así. Non é discutible. Hai un peche dos centros socioculturais, polo menos das actividades máis importantes dos centros socioculturais. Eso nunca pasara nesta cidade. Xa viñamos con problemas gravísimos, con peches puntuais, con traballadores que non cobraban, traballadores que se dedican a dinamizar a dinamizar os barrios, a dinamizar as parroquias, bueno, pois a esas aulas de xogo para os rapaces, esas actividades para os maiores, que falamos de para que a xente o visualice non é pechar 2 ou 3 centros socioculturais, son decenas de centros socioculturais, centos de actividades. Todas as persoas maiores, insisto, que pasan as tardes neses centros socioculturais, os rapaces que quedan nas aulas de xogo. Como pode ser que estén completamente pechados? Como se pode chegar a ese nivel de nefasta xestión? É dicir, pechan, non hai, acabouse. Aquí isto queda completamente bloqueado, non? Bueno, pois algo ao que tristemente nos empeza a acostumar este goberno de Goretti, San Martín e do BNG, porque, claro, a cidade máis sucia que nunca, a alcaldesa máis morosa que máis tarda en pagar as facturas de Galicia. Xunto con Ourense, con Jácome. Os autobuses, que xa non vou dicir nada máis dos autobuses, os centros socioculturais pechados, o que sufrimos cos bombeiros e a policía, o túnel do Hórreo pechado, esas imaxes que van quedando no imaginario desta cidade. Bueno, pois un goberno que está levando a cidade a situacións tercermundistas, non dunha cidade europea do século XXI. Dentro de pouco levaránse os orzamentos á votación plenaria, uns orzamentos que presentaba a propia alcaldesa Goretti San Martín. Bueno, que valoración tivo contacto cos orzamentos máis alá desa presentación? Non houbo contacto do BNG Compostela Aberta co Partido Popular, entendo? Non, é lógico. Eu incluso agradezo que non haxa contacto, porque o seu modelo de cidade non é meu. Nunca vou aprobar uns orzamentos que non teñen nada que ver co que eu faría en Santiago. Nós temos unha alternativa de goberno. Temos outro modelo de cidade. Potenciaríamos outras áreas, potenciaríamos outras infraestructuras, outros desenvolvementos. Bueno, temos un modelo completamente diferente. É lógico que chegue a un acordo cos seus socios, que parece que non o teñen, que iso é o grave. Aquí hai un tripartito, Partido Socialista, non adscritos, bueno, o que era o antigo Partido Socialista, máis os non adscritos, BNG e Compostela Aberta, que decidiron gobernar a cidade, sumaron todos os seus trociños da tarta e decidiron gobernar a cidade. Pois o lógico é que chegue a un acordo entre eles para poñer os orzamentos sobre a mesa. Parece que non hai nin tan sequera ese acordo, non? Que triste. Que triste. Gobernar a cidade ou decidir gobernar a cidade e non ter nin tan sequera o apoio dos teus propios amigos, dos teus propios socios, dos que deciden que estés aí da alcaldesa. E fala incluso de que vai ir a unha cuestión de confianza para sacar uns orzamentos con 8 concelleiros de 25, que é legal,
Pero que triste, non? Que triste que a cidade teña que chegar a esta situación de falta de rumbo, de falta de liderado e de falta total de obxectivos. Claro, para explicar yo a xente, se na votación do pleno non sai adiante os orzamentos, unha moción de confianza, se nun mes non hai un acordo de moción de censura entre os grupos da oposición, automáticamente quedarían aprobados eses orzamentos. É así? Sí, hai unha cláusula legal. Resumilo, vamos. Sí, está perfectamente resumido. Se ela decide que os orzamentos vayan asociados a unha cuestión de confianza, se non se aproban, digamos que nun mes, se non hai un novo alcalde, para que entendan claramente a xente, se non hai un novo alcalde, pois estes orzamentos continúan adiante. Bueno, pois hai un mes que volverán os dimes e diretes, non? Porque aí as dúas firmas, cando queiran... Aí quería chegar eu. Pode isto iniciar algún tipo de conversación despois de algúns intentos fallidos, por decirlo de algún xeito, para que realmente neste mes poda mudar algo? Pode ser o inicio de algo? Vostede está predisposto a todos aqueles anuncios que se fixeron no seu día, volver a reiteralos, incluso puntualizalos? Non as escritas, Mercedes Rosón alcaldesa, todo aquilo que ocurriu mediáticamente hai algún tempo, señor Berea. Bueno, a xenerosidade que demostramos a cidade quedou clara e sen matices, non? Ofrecimos incluso a alcaldía. Tendo 11 concelleiros e os restos, pois 2, 4, ofrecimos a alcaldía. Por qué? Porque entendemos que a cidade necesita un cambio de rumbo total. Un cambio de rumbo total. Non podemos seguir así. Vais a abrir esa fiestra. Nós non imos cambiar de opinión. Somos xente seria, xente transparente e temos que dar a cara diante da cidade. Non vai a pasar. Non vai a pasar que ningún do Partido Socialista ni de non adscritos pois decidan que eu sexa alcalde no lugar de ela. E xa decidiron que eles non querían tampouco a alcaldía, non? Pero nós non imos cambiar o noso criterio, o que dixemos dito está, publicado, negro sobre blanco, en todos os micrófonos de todas as cadenas locais desta cidade, e, polo tanto, bueno, pois é lógico que nese mes volva a haber dimes e diretes. Pero se teño que facer unha quiniela, non vai a pasar, porque vese claramente que eles non queren que eu sexa alcalde. Se agora decide dar un paso a fronte con outros argumentos, ou porque sí, Mercedes Rosón, vostede mantense no que dixo, a faría alcalde? Alcaldesa? Que eu non son un cantinflas que diga unha cousa aquí e o día seguinte outra. O que dixen, dito está. Haberá que ver que posicionamento teñen os demais e como é ese posicionamento. Pero o que nos dixemos, o que eu dixen personalmente, o que o meu equipo e o meu partido trasladou á cidade, claro que sigue vixente. Antes de falar dun asunto de un cambio de denominación de un colexio, Santiago Apóstol, outra manifestación que remata nas portas da sede do Partido Popular en Santiago de Compostela ocurriu antonte. Pensionistas, penso que foron. Sí, todo respeto... Estáse poñendo de moda acabar as manifestacións... Aí va a decir eu, todo respeto, por suposto, o dereito de manifestación de todo o mundo, pero isto de cada fin de semana acabar diante da sede do Partido Popular de Santiago, bueno, pois xa nos están chegando ata, é ironía, pero xa nos están chegando ata ofertas para poñer unha cantina ali, que disfruten de un vermú. Creo que unha tomadura de pelo absoluta. Todo o dereito de manifestación, pero un pouco de respeto ao resto de forzas políticas. Nós temos os nosos posicionamentos democráticos, entendemos a cidade, entendemos a Galicia, entendemos a España dun xeito pois lexítimo. O que facemos é presentarnos ás eleccións para mellorar, no meu caso, quero mellorar a miña cidade, e nada máis. Pero que iso de acabar todas as manifestacións, sexan do tema que sexa, que xa da igual, aquí dá absolutamente igual. Das pensións, bueno, pois, diante do Partido Popular de Santiago, ali, coa miña foto diante, pois, creo que é unha moda que terán que facela ou revisar ou facer algo, non? Porque non ten ningún sentido, non? Empeza a ser xa pois recochineo. Ten un acto agora con motivo de Rosalía de Castro, figura insigne, moitos aspectos na antesala do 8M, en fin, unha figura, unha muller que merece todos os honores. Pero antes gustaríame saber que opina con respecto a unha petición que publicaba a ABC. Nos fixemos eco desa noticia. Parece ser que hai un sector
do Colexio Santiago Apóstol que di que sería convinte cambiar o nome para despolitizalo e chamarlle Centro de Almáciga, se non me equivoco, Sí. non? Que opina desta situación, desta noticia? Pois o mesmo que decíamos da manifestación, no? Total respeto ás iniciativas cidadanas, neste caso a unha iniciativa do AMPA, pero non a compartimos. Isto creo que é algo que teñen que decidir todos os santiagueses, non? O nome dun grupo escolar, o primeiro grupo escolar desta cidade, por certo, que leva pois 70 anos con un nome, Santiago Apóstol, que non sei ben que ten de indigno. Afecta os dereitos fundamentais? É algunha causa xustificada para cambiar este nome? Os nomes dunha escola, dun colexio, non é unha moda, non é unha tendencia actual que podamos cambiar como unha marca comercial, non? Porque o decida unha asociación puntualmente nun ano, nunha temporada concreta, non. Isto é patrimonio común. Eu pregunto, que opina o resto de exalumnos? Xeracións e xeracións de exalumnos. Que opina o resto de santiagueses que un grupo, legítimamente, de cidadáns do barrio digan non queremos que a nosa escola se lle chame Santiago Apóstol, en Santiago de Compostela, non? Aquí hai intencionalidade política, eu estou convencido, isto non é gratuito, isto é simboloxía, isto é sentimento, pero é política tamén, non? Isto ven pois desa deriva perigosísima da alcaldesa e do BNG nesta cidade, non? A alcaldesa Goretti San Martín, que é unha auténtica alcaldesa anti-Santiago, non lle gusta a catedral, non lle gusta o Apóstolo, non lle gusta a ruta xacobea, unha ruta milenaria que construir Europa, o Nadal, a estrela do Nadal. Hai un proceso de eliminación perigosísimo de todo o que significa Santiago de Compostela. Temos que frear ese proceso, non? Eu estou convencido que a cidade vai a reaccionar contra este ataque constante a todo o que é o compostelanismo, liderado por unha alcaldesa anti-Santiago. Camiño do Xacobeo 2027, a Mancomunidade do Camiño Francés, dende a Xunta de Galicia, institucións varias, queren que o Papa visite o Camiño Santiago, a capital de Galega, como fin do destino de peregrinaxe, non se pronunciou. Eu non teño información, falo de intuición. Cando saiu a nova, que parecía unha mala nova, de que no ano 26 non ia vir a Santiago, pois eu interpretei no revés. Creo que é unha boa nova porque reserva Santiago para o ano 27, que é o Xacobeo. Non? Se vir ahora neste brao non vai volver o ano seguinte. Por tanto, eu teño esperanza, e o gallá seña así, que o Papa poida estar na nosa cidade, poida estar no ano santo, poida estar no corazón de Europa, no corazón do cristianismo, que a nosa cidade, que poida, no ano 27, poidamos disfrutar del e que el poida disfrutar de todo o que significa o espírito santiagués, o espírito compostelano, o espírito xacobeo. Borja Verea, que sei que ten que marchar rapidamente, graciñas por vir ata aquí a analizar algúns dos aspectos do noso día a día aquí en Santiago de Compostela. Vémonos pronto, seguro. Un placer. Graciñas.